O Goberno de Boiro aprobou de forma definitiva o orzamento deste 2026. Tamén saiu adiante a subvención á Gadea e a bonificación do ICIO para a construción da residencia no Saltiño, puntos nos que se asentaron os edís do PP. Este xoves desenvolveuse no Salón de Plenos da Casa do Concello de Boiro a sesión plenaria correspondente ao mes de xuño. Arrancou co debate da aprobación definitiva do orzamento para este 2026, fixado en 19,1 millóns de euros. Poñemos para a aprobación plenaria, primeiro, desestimar as reclamacións achegadas tanto polo Grupo de Boiro Novo como polo Grupo do Partido Popular, en tanto que ningunha delas ten encaixe nas causas tasadas polo texto refundido da Lei de Facendas Locais como posible reclamación contra os orzamentos. Segundo, aprobar definitivamente o orzamento do Concello de Boiro para o exercicio 26 na contía de 19.136.000 euros, tanto en ingresos como en gastos, o cal se resume aí por capítulos na proposta. Terceiro, as modificacións e axustes aprobados sobre o orzamento prorrogado do 26 entenderán feitas sobre o orzamento definitivo. Agás unha que se sinala en este punto que é un proxecto que hai para a sustitución dunha bomba de calor aquí na Casa de Cultura, na Casa do Concello, e que está subvencionado en parte pola Xunta de Galicia. Cuarto, aprobar as bases de execución do orzamento xeral do 26. Quinto, aprobar o cadro de persoal funcionario laboral eventual para este ano 26. Mentres que a oposición amosou o seu rexeitamento a este documento. Un orzamento que tamén, o segundo piar no que facemos as alegacións, é basicamente a falta de concreción. E a falta de concreción aínda por riba xustificada aquí no seu momento, nese primeiro pleno, pois dicindo que xa máis adiante traeríamos modificacións de crédito para concretar o que haxa que concretar. Ben, eu non entendo por que estamos aprobando un orzamento en xuño se vamos a facelo única e exclusivamente a base de partidas xenéricas. A data de presentación do orzamento, que se vai aprobar definitivamente hoxe 25 de xuño, entón é un orzamento que só é válido para medio ano. Falamos de orzamento tamén por chamarlle algo, porque, ese documento o único que reflicte é un mero gasto de mantemento. Mire, son pouco trabajados y falta de transparencia. Hay una cosa que me ha llamado la atención y no ha hablado nadie de este tema, de una partida, a lo mejor cuando se habla de tantos millones parece que es una partida pequeña, pero bueno, es una partida importante sobre todo cuando hay tantas necesidades en el Concello. Hay una partida que es para la creación de una fundación que son 30.000 euros. Solo se sabe que se va a crear una fundación. Bueno, y el nombre, por cierto, no lo he apuntado, que fue un error mío, del nombre que más o menos le han puesto. Ni a qué se va a dedicar, ni para que va a servir. O orzamento foi aprobado de forma definitiva con 9 votos a favor do PSOE e 7 en contra de PP, BNG e Boiro Novo. O seguinte punto en tratarse foi a modificación de créditos para a subvención nominativa da Gadea. Pois este servicio de unha residencia da terceira idade é unha demanda histórica que todos os grupos que estamos aquí, cada campaña electoral, imos por aí polas nosas parroquias a facer os nosos actos e a prometer que vamos a traer a residencia para Boiro. Nós, co caso de Agadea, empurramos tamén para que eso fose posible. E estamos pendientes de que se consolide, pero estamos empurrando e facendo todo o que está a nosa disposición para que sexa así. Falando con eles, poñéndolle o terreo de disposición que sea do seu gusto e agora tamén poñéndolle a disposición unha nominativa dentro das nosas posibilidades, porque o remanente así non lo permite. O concelleiro de Boiro Novo compartiu o seu parecer sobre esta cuestión. Incluso confunden en algún sitio nas redes sociais. Eu simplemente vou a ler o título da descripción do proxecto que pasaron vostedes. O título é bastante significativo, non? Se desarrolla un proxecto de mini, non o digo eu pondo aquí, mini residencia geriátrica de 39 plazas. Ben, pois, iso é o que significa este proxecto, o cal eu non teño ningún inconvinte con el. Mentres que o BNG anunciou que non ia apoiar esta modificación de crédito. Explico. Non é de recibo que o mesmo día e no mesmo pleno ao que ven a aprobación definitiva do orzamento e que xa inclúe, por certo, que xa inclúe unha relación de subvencións nominativas para este ano, por certo, pois que nos presenten outro expediente para unha subvención nominativa. O lóxico sería que esa subvención nominativa estivera incluída no orzamento.
formas de facer. E non está incluída porque esta subvención nominativa non é máis que unha estrategia electoralista deste goberno. Non é máis que unha bomba de fume para tapar a súa incompetencia á hora de conseguir para Boiro unha residencia pública. Pola súa banda, o portavoz popular apuntou que o seu grupo garantiu o seu apoio a calquera iniciativa pública ou privada nesta materia. Pero ahora vamos a criticar lo que usted nos propone aquí. Mire, en primer lugar, en las comisiones informativas, además fue contestado por usted, si estuviera el señor alcalde, pues a lo mejor nos escuchaba y tal. Usted nos dijo que hubo un compañero, se lo iba a preguntar yo, pero se adelantó concretamente el compañero Boiro Novo, le dijo por qué no se llevaba a aprobar el convenio, ¿no?, de cesión de ese terreno. Nos iluminó el señor secretario, que dijo por el tiempo que se firmó y toda esa historia. Creo que le entendí que dijo 25 años, si no me equivoco, pero fueron 25 o 35, creo que dijo 25 años, pero bueno, la cesión del terreno para la construcción del asunto. Y no sabemos más que eso. Non sabemos a cambio de que. Xusto antes de votar, o PP abandonou o salón de plenos, polo que a subvención nominativa á Gadea aprobouse con 9 votos a favor do PSOE e 3 abstencións de BNG e Boiro Novo. O último en debaterse foi a solicitude da bonificación do ICIO para a construción dunha residencia de terceira idade no lugar do Saltiño. E a hora de votar ocorreu o mesmo, os edís do PP saíron da sala e o punto saiu adiante co apoio do PSOE e as abstencións de BNG e Boiro Novo.